Son Aitor Pico Lagoa, corro na categoría de menos de 1600, me teño aí unhas melloras, estou aí regulando todo que falla un pouquiño. Ven casi igual que a temporada pasada, o único que fixo foi eso, catro tonterías aí polo motor, e do resto máis ou menos vaime dicir no coche, non, de momento non cambio nin de coña. Pa Santa Comba vai ser un pouco apretado, pero intentarei estar aí pa salir, e a intención miña é intentar facer o campeonato inteiro. Depende do presupuesto, depende da rotura do coche, que vai todo ben. Soy Asier Sánchez Bilbao, soy de Bilbao y nada, por primera vez aquí en el circuito de Arteixo. Mi primer año en el Campeonato de España, el año pasado corrimos regional de Castilla y León y a ver qué tal se da. Estuvimos en Alcañiz, llegamos a la final B, y acabamos el 10 o así, tuvimos un percance en una curva, nos encontramos a uno y me ha arrancado una rueda, pero bueno, contento, mi primer año. Llegar a alguna final A sería un buen objetivo. Muy bien, ya me habían hablado mucho de este circuito, que era muy bueno, está un circuito bonito y contento, la verdad. Intentar hacer el nacional entero de autocross y si se puede ganar, pues también. Despois da primeira carrera, pois me veo bien, estable y capaz de ganar el campeonato. Hoxe me vi máis ou menos, non moi bien de momento, estamos probando desarrollos. O coche este año corre mucho menos, se nota en las subidas, no derrapa casi nada, para las salidas vamos chungos. Me gustaría algo máis de caballería. Son Tiago Fariña e corro en Carcross. Empezo, bueno, este ano farei a segunda carreira, debutei o ano pasado en Carballo. En principio vou facer o campeonato inteiro. Intentar acabar as carreiras, se pode ser sin romper. Eu intento ir rodando e aprender, intento aprender sobre todo. Prioridade van ser os rallies, como estes últimos anos, no? Vamos estar no Campeonato de España de rallies, e despois un pouco centrados tamén no Campeonato de España de autocross, no que xa comezamos, e ahora actualmente estamos líderes do campeonato. Fixemos terceiros na primeira carreira, pero bueno, estamos líderes polos puntos de mangas, pole, etcétera. E unha proba solta do Campeonato Galego, pois que poidamos. Fai moitos anos que non rodo con este tipo de chasis aquí, e a verdad que están salindo uns tempos moi bons a pesar do estado do circuito, non? Que está pois un pouco suelto. Moi ben, moi contentos e probando moitas cousas. Non hai demasiada diferencia, pero sí na maneira de conducilos. Este es un modelo más antiguo que el del año pasado. Hemos retrocedido un poco al chasis antiguo, pero con varias mejoras. La gran diferencia con el coche moderno es la parte delantera, donde los anclajes de los trapecios, en el modelo nuevo se sitúan al centro del coche, con lo que los trapecios son más largos y tienen más recorrido de suspensión. Lo que es el sistema de transmisión se ha aligerado mucho y ha sido la gran evolución de este coche. Y bueno, es un coche que es un poco más complicado de pilotar, tenemos menos dirección pero más tracción, entonces hay que jugar más con los pesos del coche, transmite muy buenas sensaciones. Os objetivos da temporada serán facer o campeonato gallego, todo, campeonato de España, as pruebas solo que hai aquí en Galicia, Carballo e Arteixo. O objetivo do galego sempre estar o máis arriba posible. Levo 2 anos que levo rodando moi pouco, nótase despois á hora de facer tempos no circuito e nas carreiras, intentaremos estar o máis arriba posible. Levamos dúas carreiras con que nos pasa de todo. Hoxe tamén viñamos aquí a probar e máis, a intentar poñelo ben a punto, que non nos falle. Deunos un problema de embrague, pero creo que xa está solucionado e pa telo todo ben de cara a Santa Comba. Os entrenamientos moi positivos, sí. Soy Joseba Olea, soy de Bilbao, corro con un carcross, un Silvercar ST2. Corremos el Campeonato de España en la primera carrera de Alcañiz, corrimos la final B de cuarto y nada, objetivos entrar en las As, y en las finales As puede ser. Han empezado a correr gente nueva también y que corrían antes y está difícil. Facer o nacional que poida e o gallego intentar facelo todo. Objetivos, ganar o gallego, que é o primeiro que me gustaría ganar. Despois o nacional, se se pode, pode, se non se pode, non se pode. Aquí po gallego estar aí entre os 8 primeiros, penso que si voy a chegar. O nacional non, o nacional é moi complicado, as carreiras fora hai que ir a entrenalas, eu non podo ir. E ata aquí intentaremos darlle a guerra, a máxima guerra posible. O coche é o mismo do ano pasado, unhas modificacións, prácticamente estamos adaptados a el é o que toca. E ben, tuve aí un problema que me soltouse un capuchón, púseno ben, e ben ahora empezaba a estar un pouco roto, pero van a arreglar para a tarde, e ben. Pois os objetivos deste ano é correr a carreira de autocross de Arteixo ao Campeonato Gallego, as que haiga, que me parece que son dúas, é correr a do Campeonato de España en Arteixo, máis en Carballo tamén, a do Gallego, máis a de España. Son os objetivos que teño para este ano. E a mellor a de Miranda, a última. Home, posicións non sei, o coche que hai que habituarse un pouco a pouco, porque ten demasiada caballería, é un coche que non estou acostumbrado a el, estou un coche acostumbrado a tracción delantera, pero cada vez que lle dou algunhas voltas, pois cada vez me vou animando máis, máis me vai gustando, entonces creo que este coche dentro dun ano está entre os tres primeiros puestos. Pois sentime moi a gusto despois da segunda volta, porque din a primeira mudiño para ver como estaba o circuito, e sentime a verdad que moi a gusto, aínda queda ahora parte da tarde, pero estou contento, estou feliz. Los objetivos para esta temporada son básicamente pelear por las carreras del Campeonato de España y, si la suerte acompaña, pues pelear por el campeonato final de año. La primera prueba, por desgracia, no salimos muy bien parados de ella, pero nos fuimos con la vuelta rápida del circuito y eso quiere decir que estamos en la pelea por las carreras. Estamos peleando con campeones y campeones de España. Entonces, bueno, puede ganar cualquiera, hay 10 rivales o hasta 15 que pueden ganar carreras. Hoy ya hemos rodado en tiempos del récord del circuito, estamos en 51 bajos, bueno, pues los objetivos para el día están cumplidos, vamos a seguir mejorando. Chámome Nicanor Rodríguez Pousa e corro na categoría de Carcross. En principio vamos a fer o campeonato galego enteiro, e despois intentaremos fer as dúas do nacional. Vamos a intentar acabar todas as carreiras o máis arriba posible. Hoxe rompemos o motor na terceira volta, pero bueno, o coche novo, funciona ben, ten dirección, tracción, boas sensacións en principio. Este año participaremos en Campeonato Gallego Autocross, intentaremos hacer a proba de Arteixo e Carballo Campeonato de España. Os objetivos serían estar entre os cinco primeros en todas as modalidades, tanto nas carreras que se hagan aquí como en el gallego. Este sigue siendo el mismo Citroën Saxo que llevo usando desde el 2012. El coche lleva alguna mejora de cuanto a electrónica, el motor va igual. En principio, facer o gallego nos circuitos que se celebre a prueba da División 1, e hasta o Nacional de Galicia tamén. Si podo ir a Lleida, tamén quería ir. Por fin parece que lle dimos cas averías que tiña, tuve moitos problemas de temperatura, presión de aceite, entre estos test e outros que lle fixen fai 2 semanas, penso que está o tema resuelto, que está solucionado. Tuve moitos problemas de turbo, que rompía a turbina de dentro por exceso de temperatura, falta de engrase e todo eso, e bueno, e eso ahora está solucionado. Que lle metemos un manómetro dentro para que vaya dicindo en cada momento a presión de aceite que leve, todo eso, e eso está solucionado. Salía dese tapón e ahora sale donde levo o manocontacto, que marca a presión de aceite real, sale dali, que é o primeiro engrase que sale da bomba, sale para o tubo. Tamén tuvemos problemas co cambio, se arreglou e ahora vai perfecto, vai bo. Entonces, este ano penso que é o ano de terminar as carreiras polo menos e disfrutar do coche.